O CEI plurilingüe Calvo's do Carballiño puxo en marcha unha iniciativa cultural e artística na que escolleron para comezar ao pintor carballiñés Juan Valcarcel. O obxectivo era chegar a arte aos máis pequenos. Cada nivel educativo de primaria escolleu unha das súas obras e fixo a súa propia representación. Pois esta proposta nace dende o grupo de plurilingüe da, da escola, Nos a nosa idea era facer unha proposta artística a nivel cole. E, pois foi iso, escoller un artista, pensamos en varios artistas galegos, ao final decidimos por Juan Valcárcel, porque é un artista que vive aquí, vive en Carballiño, moitos alumnos do noso cole o terán no instituto ou o coñecen, entón era unha forma pois de traballar e de acercar sobre todo a arte dentro das aulas. E, cada nivel, dende primeiro de primaria ata sexto, escolle unha das súas obras, e, pois, con moito cariño fixemos a nosa representación. Despois foi pois sacar todas as obras aos corredores do cole e intentar transformar a nosa escola un poquinho nunha galería de arte. A auxiliar de conversa foi encargada de falarlles do autor e despois moi participativamente foron os nenos os que comezaron a traballar nestas recreacións. A resposta de todas as aulas foi moi positiva e encheron os corredores de creacións artísticas, que se abriron tamén ás visitas das familias. No Socole cole conta cunha auxiliar de conversa que Emily, entón ela primeiro achegou o artista aos alumnos para que coñeceran el a súa obra, a súa vida, e despois cada nivel, dende primeiro a sexto, escolleu unha das súas obras de arte, e os nenos foron os que plasmaron artísticamente, xa veredes despois polos corredores que usaron pois eso diferentes métodos e materiais e ideas, e plasmaron pois esa obra de arte pois eh, nos embarcamos coa idea de facelo así como en Petit Comité, ao final, bueno, pois vimos que a resposta era super positiva por parte de todas as aulas, eh, os corredores, bueno, os veredes agora que están super chulos montados, entón tamén pois, foi unha forma de abrir o cole as familias, Este martes pasado, pois as familias que quixeron puideron entrar ao cole, bueno, camiñar e ver, é unha forma tamén pois de mostrar as cousas que se traballan dentro das aulas que ás veces pois non se mostran tanto, era como unha maneira de de o de facelo fora.